Escolares de diversos centros educativos de Ribeira participaron esta mañá no acto en lembranza de Rosalía de Castro celebrado carón da Casa da Xuventude. Alí asistiron á plantación dunha figueira que simboliza a unión entre a Casa de Rosalía e o pobo de Ribeira. Para min é unha honra, unha altísima honra participar neste acto plantando unha figueira que ven de Padrón hasta Ribeira, que ven da Horta de Rosalía a este xardín de Ribeira e que é un símbolo da irmandade entre a Casa de Rosalía e o pobo de Ribeira. Decirvos que só teño un desexo para hoxe, é para o Día de Rosalía, pero hoxe especialmente ao vervos a todos vos, que é que esta figueira prenda en Ribeira como prende nos vosos corazóns de meniños e meniñas o amor á nosa lingua, o amor á nosa cultura, o amor á nosa terra. O alcalde destacou a importancia de reivindicar a figura de Rosalía como referente na defensa da fala, nun momento no que os datos amosan un notable descenso no uso do galego. No tempo que viviu Rosalía, ninguén escribía en galego, e ela foi unha das primeiras que quixo reivindicar a nosa lingua, a lingua galega, escribindo eses versos na nosa lingua, e tamén é importante que a día de hoxe reivindiquemos todo o traballo que fixo Rosalía. E digo isto que hoxe é moi importante porque os últimos datos estamos vendo que o galego cada vez se fala menos, que hai unha quebra na transmisión xeracional entre pais e fillos e fillas, e necesitamos tamén que dende as administracións pois potenciemos o uso da lingua galega en todos os ámbitos, especialmente tamén no educativo, para que vós, os rapaces e as rapazas, poidades coñecer a nosa lingua e tamén poidades falala. O acto rematou co descubrimento dunha placa conmemorativa en lembranza desta árbore o que simboliza. Os asistentes despedironse entoando o himno galego.